Boas Estresadas. A protagonista da nosa historia naceu en Armea, Coirós, alá polo século XIII, e era realmente coñecida na época do rei Afonso X o Sabio, si alá pola Idade Media. Era filla de fidalgos, o que quere decir que tiña algo de cartos, polo menos pobre non era, pero ainda así decidiu traballar. O seu oficio era o de soldadeira. Non, nin loitaban, nin defendían murallas. O que facían, igual que os seus compañeiros, os xograres e os trovadores, era cantar, tocar instrumentos e facer exercicios aeróbicos. Todo a cambio dun soldo, chamado a soldada. Hai que ter en conta que cobraban menos que eles. Estamos a falar de María Pérez Abarteira. A pesar de ser soldadeira durante moitos anos, crese que a época na que máis fama tivo foi entre os anos 1257 e o ano 1267. O que coñecemos de María hoxendía é grazas a que se conservan varias cantigas de escarnio con alto contido sexual erótico escritas por diferentes trovadores, o que quere decir é que eran bastante picantillos. Por exemplo, esta cantiga que se conserva do rei Afonso X o Sabio, que di o seguinte: si lo quieres hacer bien, sugiere la Abarteira, de buena medida la debes coger, así y de ninguna manera más pequeña. Esta es la madera adecuada, si no, yo no os la señalara, y como gustada se ha de meter, bien larga toda ella ha de ser para que vaya entre las piernas de la escalera. Esta es la medida de España, no la de Lombardía o de Alemania, y porque sea gruesa no os lo parezca, pues si es delgada no sirve para nada. Ademais, parece que María tamén foi a unha cruzada en Xerusalén, xa que no mosteiro de Sobrado dos Monxes conservas un documento no que se fala sobre este tema. Nas cantigas descríbese a unha María que é xogadora e moi supersticiosa e que ten moi mal perder. E ademais, como podemos ler neste mini texto que temos aquí, tamén se conta que desplumaba os ballesteiros cando iba ao frente de guerra. Temos que ter en conta que todo o que se coñece de María ben escrito por homes durante a Idade Media, e o único que están facendo é burlarse dos seus comportamentos e da súa maneira de ser. O que podemos ver entre liñas é que era unha muller que intentaba facer o que lle daba a gana, pois a pesar de ser fidalga e, como dixemos antes, ter cartos, decidiu traballar e manterse solteira, algo que non debía ser moi habitual na Idade Media. Non se sabe moito máis dela, pero crese que cando envelleceu dedicouse á vida relixiosa. Se sabe nin cando faleceu nin onde está soterrada, pero crese que podría ser dentro do mosteiro de Sobrado dos Monxes. O que sí podemos facer é ler o libro La Juglaresa, escrito pola autora María López Villarquide, publicada este pasado ano, 2021, no que María Pérez é a súa protagonista, e tamén escoitar varias das cantigas dedicadas á nosa protagonista no traballo do grupo de música medieval Marseliña chamado María Pérez se manifestou. E vos, coñecedes algún traballo, algún monumento adicado á protagonista da nosa historia? Invitámosvos a que nos lo deixedes escrito aquí abaixo. E ata aquí o que se sabe sobre María Pérez Abarteira. Esperamos que aprendesedes moito e volvémonos a ver no noso próximo vídeo. Chao!